Como vedes que isto ten, ten bastante complexidade, porque hai un montón de rochas, hai un montón de marcas, de cousas, o sea, é realmente moi difícil facer unha interpretación. E non incluso o que a planimetría, o sea, facer o rexistro planimétrico, non o fixemos de golpe, porque claro, precisamos saber que estamos representando, non? Hai que tamén reflexionar sobre as evidencias físicas, incluso para poder transmitilas de forma empírica, non? O sea, sin interpretación, non? Sen decir, pues, eu creo que isto é unha porta, non? Igual, pues, non era nada. Bueno, entonces, o que fixemos hasta ahora foi ver a primeira fase de uso que tivo este lugar, que se corresponde co que vos decía antes, ca segunda idade do ferro, non? Que empeza pues, a partir do século III antes de Cristo, IV aproximadamente. Non sabemos aquí se antes de facer estas intervencións arquitectónicas este lugar xa era un lugar de culto. Non o sabemos. Entre outras, porque aquí non excavamos. Aquí fixemos unha limpeza vexetal. E vos pensar ademais que todo isto que vemos aquí son algo máis de 1000 metros cuadrados. Que participamos 50 persoas traballando os fines de semana durante un mes. Entón, facer isto pues, teria pues, unhas implicacións económicas francamente pues, moi elevadas, non? Pero, sin embargo, a través da xenerosidade de moita xente, pues, entre outros de Xurxo, de Manuela, que vindo incluso de fora, pois poñen a disposición de todos esta maravilla. E como esta, hai moitas máis, non? Ben, ahora vamos a ver a segunda fase de uso que ten este sitio. Vamos a empezar con unha pequena introducción. Pese o día, me preguntaba a xente, que temos aquí enfrente? Aquí enfrente temos Oza dos Ríos. Oza dos Ríos, o camiño que vai de Betanzos para Melide, por onde vai o camiño de ferro, e é unha lástima porque se non houbera esta neua, veríamos a Bón. Veríamos a Bón ali. E veríamos Meirama. Entón, aquí hai outra particularidade, que este sitio está deseñado para ver e para ser visto. E estas penedas co sol, que prácticamente dá o sol todo o día, vai xerando todo o día, bueno, e é matador, ademais, non? Para aquí, para traballar, é criminoso. Ese sol acrescenta, volvo a utilizar a palabra, o efecto dramático, non? O sea, volve a rechamar. E fixádevos, frente a que territorio se proxecta, non? Son 40 kilómetros de aquí hasta Arteixo, e son casi 30 os que se mete para enfrente. Pero que hai outra cousa máis, que non somos tamén os que identificamos o percorrido dunha das tres vías fundamentais do noroeste, que é a Perloca Marítima, a vía 20, que agora hai néboa, viña pola línea de Cumes, dalo ao fondo. E unha vía secundaria, que viña da zona de Betanzos. Betanzos non ten nada de romano, pero si hai moito romano na comarca de Betanzos e sobre todo na costa, viña de Betanzos para o campamento romano da Ciadella, que está en Sobrado, e dali continuaba para Lugo, que era a gran capital conventual. É dicir, que polos sitios por onde circulaba xente, de forma privilexiada, vía isto. Igual que desde aquí se vía iso, os que transitaban por ali vían iso. Os romanos, non é porque o digamos nós, é que o din tamén outros investigadores moi acreditados, utilizan moitas veces camiños que se existen previamente. O sea, introducen novedades, pero tamén, é dicir, que seguramente que estas vías xa se utilizaban anteriormente. Entre outras, porque esta xente era moi práctica e antes que gastar o tempo e os diñeiros en obra civil, utilizaban a liña de Cumes porque non tens que gastar en pontes ni en roxa. Intentan ir recto, pero tampouco queren gastar. Ben, pois nesa época, e isto axúdame moi ben para entrar, a esa época se refire o segundo momento de uso que ten este xacimento. Vimos, e por que o vemos? Pois tamén polo contraste e polos acabados. Vimos antes elementos evidentes, non? O sea, o balcón,
ese furado, non? Os antropomorfos, son, bueno, o sea, é que incontestable, non? O sea, contestable pode ser, por exemplo, ahora me comentaban, noutros sitios hai cazoletas, non? Entonces, bueno, son naturais. Isto non é natural, ni tampouco son extraccións canteiras. Non, o sea, pues decimos non, porque está todo ordenado, o sea, hai unhas pautas de ordenación evidentes. Pero temos un problema de acabados. E iso dos acabados se termina, cambia radicalmente en época romana. Se vedes por aquí un momentinho... Eu me vou poñer un pouco máis abaixo, pero vos quedade aquí. Única... No, por aí non baixar. Estropeamos, tenes para que, claro, estropeas. Non o digo por capricho. Este sector de aquí, agora vos lo explico, é un sector que presenta moita debilidade na conservación. E que precisamente o seu descubrimento implica a necesidade de intervir rapidamente para que se degrade. E aí se ve xa, seguramente, porque detectamos visitas que están agredendo neste momento o santuario, que empezan pola deposición de papeles aí fora, como tellas rotas, pedras removidas, que nunha visita normal non é necesario facer, non? Pero igual que nas obras nas calles, que aparece moito enxeñeiro de Silveira, pois aquí tamén empezan a ver visitas de Silveira. Entonces, nos queríamos poñer un cartel, e isto digo con toda a intención do mundo. Aquí estivo traballando de voluntaria Margarida Ledondión, membro da Real Academia Galega. No cartel que vamos a poñer, por sus herencia súa, dirá... van a entrar nun sitio especial, compórtense adecuadamente, non? Entón, pues esa xente hai que pedirle eso. Bueno, dito isto, aquí vemos que empeza a haber un muro. Mira, fixadevos, vese moi ben a traza rectilínea, e fixadevos que tamén empeza a haber outra novidade, de que estes muros están feitos con sillares. Os muros pódense facer de moitas maneiras. Pódense facer con pedras irregulares, con cachote ou con pedras regularizadas. Aquí temos pedras regularizadas, que se chaman sillares. Que ten máis mérito? Bueno, un bon canteiro pode facer con pedriñas e é moi difícil, pero realmente, desde un punto de vista da construcción, ten máis mérito traballar con sillar, porque tens que regularizar as pedras por todos os lados, non? E que aí temos xa un derrumbe. O sea, ahora vir atrás miña, incluso por un problema de seguridade do xacimento e tamén vosa. Fixadevos que estes muros o que están facendo é aguantar esta parte de aquí. O sea, o que están facendo é colaborar en algo que xa estaba feito anteriormente, non? O sea, o que estamos é un segundo momento que aporta cousas novas e dentro da novidade está incrementando, ampliando e mellorando este xacimento. Isto non é nada raro. Na Galia, os santuarios galos, que se caracterizaban pois, por ter ofrendas de sacrificios de cabalos, humanos de todo tipo, nenos, vellos, homes, xentes mortas en loitas, non? Sacrificios feitos ex profeso, bueno, eso se acaba, e amplíanse eses recintos galos, e se fan con técnicas romanas, non? Pois con muretes, con templos que dan pois, unha apariencia pseudoclásica. A ese mismo esquema responde isto que estamos vendo agora. Amplían e melloran. Aquí temos unha parte dos muros e aquí vamos ter outra. Aí faltan pedras, eso é unha espina que se apoia nun saínte e o muro vai todo recto para aló. Son muros que teñen unha calidad extraordinaria, porque incluso o que é a cimentación se fai a medida das pedras, o sea, na rocha tallan para colocar a medida cada pedra e logo utilizan sillares, o sea, pedras regularizadas. Vamos ver aí un poquinho máis abaixo que, asociado a este mundo romano,
vamos a ver unha nova representación. O sea, se antes vimos os antropomorfos, nesta época van a facer, dixeron, o que coñecemos polo de agora, o que se chama un litus. O litus é un instrumento litúrxico, e falo ademais con toda a propiedade, un elemento litúrxico que en época cristiana vai dar lugar ao báculo dos abades, dos bispos e dos papas. E ten exactamente a mesma forma. Para que servía en época romana? Pois os augures, e fixadevos, os augures vaticinaban. Que se fai neste tipo de podios? Tamén se vaticina. Ui, que coincidencias tan significativas. E tamén significativo era que co litus se delimitaba un perímetro. E que casualidade, isto é un perímetro. O sea, isto é un límite, non? Límite perímetro. E se vai poñer esa marca nun sitio moi determinado, non? O sea, moi significativo que o encontro de dous muros, non nunha esquina que non ves e tal, o sea, nun sitio moi, incluso pois moi relevante. Isto é importantísimo porque cando o atopamos tivemos medo do que era, pensamos, bueno, pois igual é algo medieval, e resulta que sí, que é galaico a parte de arriba, e pasado o tempo, pois como isto ten unhas vistas extraordinarias, aquí fixeron un castelo. Entonces, como de momento non escavamos, pois non podemos determinar exactamente isto se é dunha cousa de outra. Pero bueno, finalmente, con máis datos, e sabendo o que pasa na Galia, e vendo que hai un montón de concomitancias, podemos concluir que sí que nos parece realmente que é de época romana. No obstante, ahora estamos pisando, non pasa absolutamente nada, veredes que en superficie hai un montón de tellas. Esas tellas son do último momento de uso que tivo este lugar. E que se hai tella, tivo que haber pues, tamén algún tipo de construcción. E tamén pensade nunha cousa, que é así moi evidente. Aquí non houve casas. Esas casas que vimos antes é da xente máis pobre da aldea. Isto foi Monte Común. Bueno, isto realmente é Monte Común. Se xente pobre se lle deu para que tibera un fin de semana meus pobres. O sea, non... Isto está nunha posición excéntrica. O camiño este é novo. O sea, fíxose, es profeso. Aquí non, que aquí había algún camiño, sí, pero de servizo moi pequeniño. É dicir, que estos restos que vemos aquí son de cousas que tiveron relación co santuario. E, desde logo, os castrexos non utilizaban este tipo de tella. Por tanto, o que nos está tamén falando é da continuidade que tivo o culto desta moura. Claro, vos pensar, se ten unha proxección co territorio tan grande, claro, se isto tivo unha relevancia tan grande, podemos entender que, pasado o tempo, cando isto se constitúe como parroquia, a partir da época sueva, teñamos aquí máis abaixo Santa Mariña de Lesa, que é a santa que leva pues, esta parroquia, ¿no? E as Santas Mariñas están relacionadas con cultos ás augas, entre outras. Hai tamén outro elemento simbólico. Santa Mariña foi morta acusada de cristiana por ter parido, o sea, por cristiana, a relación con Cristo, unha deidade. Esta figura que temos aquí, a relación, a ten co Sol, o sea, a ten co Xúpiter, outra deidade. Por ter parido 9 fillos, fecundidade, a vulva da moura. E logo foi violada sucesivamente, o sea, foi torturada, e nas torturas vense que son castigos de tipo sexual, ¿no? O sea, que nos remite outra vez aos caracteres que ten esta figura, ¿no? O sea, que a importancia que tivo este santuario en época cristiana non se perde, sino que se transforma nesta igrexa que temos aquí abaixo. E por último, pese a que non hai un uso evidente deste lugar en época cristiana, non se convirte nunha canteira. Hai canteiras, aquí a 50 metros hai extraccións de cantería. Aquí sabedes que non, o sea, que non ves que hai unha parede, non? Que é un sitio que se chegaba ben, porque hai unhas chas xusto aí ao lado. O sea, que incluso na xente, inda que non entenderan ben que era isto, hubo un respeto do lugar. Bueno, ora Vamos a baixar e vamos a ver un par de cousas chulas. Sí.
Cuidado, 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 cuidado.